A ver, as redes sociais horrible. Nas redes sociais hai un montón de vídeos, por exemplo, en TikTok ou así, de homes que fan vídeos dicindo que para ter unha boa parella, non sei que, esos consellos non funcionan para nada. Refírome, o único que faz é alonxar as mulleres de ti en vez de acercalas. Moita xente cree que eso é verdad porque non teñen experiencia ninguna, cero. A ver, os vídeos de un home de valor, de como ser un home de valor, como ter unha boa esposa, por así decirlo, que te cociñe, que te limpie, que teña fillos. No internet hai moitos tipos de contenido distintos, soelles tocar as peores persoas os peores contidos. As redes sociais son un reduto agora mesmo de todo tipo de contradiscursos e iso socializa máis que a familia, incluso, me atrevería a decir. A mí non me resulta difícil pensar en adolescentes, varóns e mulleres máis conservadores que os seus pais e as súas nais. Fíxose un estudo na Universidade de Sevilla sobre a influencia dos youtubers na mocidade. Extraéronse datos bastante preocupantes sobre unha tendencia violenta, machista, incluso máis do que se podería esperar en determinados youtubers que alcanzaron un estatus de enorme influencia. Non obstante, tamén hai que dicir que hai moitas mozas e tamén mozos, claro, consumindo outro tipo de contidos en redes sociais superpositivos, que fan revisión social. Non todo o mundo, afortunadamente, consume estes youtubeiros misóxinos e violentos. Si existen moitas contas de mulleres que explican a situación, se debaten, pero ao fin e ao cabo os comentarios todos son de adultos rebatindo. Se un adulto se lle vai a olla cun teléfono móvil con TikTok, como non se lle vai a ir a un neno de 14 anos? Temos que poñer moito esforzo na divulgación, moito esforzo na alfabetización mediática, moito esforzo en dialogar desde o sosego, moito esforzo en transmitir datos, porque a realidade é a que é. Os medios como xeradores de discursos si siguen a ter un peso. Senón, desde os poderes públicos non habería tanto interese en sufragar, ás veces de forma opaca, determinados medios.